Á espera de celebrar a Xunta Local de Seguridade prevista para o próximo 19 de febreiro, o Concello de Ribeira xa está a tomar medidas para favorecer a seguridade cidadá ante o elevado número de roubos e incidentes que se veñen rexistrando nas últimas semanas. Ademais de reforzar a presenza das patrullas da Policía Local nas rúas, o Concello traballa xa na instalación de cámaras de videovixilancia. Mentras agardamos a que se poida celebrar esa Xunta Local de Seguridade que viñamos anunciando xa fai uns días, e que está prevista pois para o día 19, posto que o subdelegado do Goberno pois non tiña oco na súa axenda para poder vir a Ribeira antes. Eu como alcaldesa pois non podo seguir esperando, non podo quedar de brazos cruzados e polo tanto pois dentro das nosas competencias temos que tomar certas determinacións. Deste xeito pois foi como decidimos ampliar as patrullas non só pois en horario nocturno, sino tamén en horario diurno, esas patrullas que van a facer pois as rúas céntricas, as rúas peonís a pé. Vamos a esperar e agardar tamén a tomar outras medidas adicionais cando se celebre esa xunta do día 19. Mentres tanto, nós tamén estamos traballando na instalación, nunha pronta instalación de cámaras de videovixilancia, unhas cámaras que, aparte de poder solucionar outros problemas ou aclarar incidentes, como poden ser accidentes de circulación, etc., pois nos poidan tamén axudar para dar esa tranquilidade aos veciños e veciñas que transitan polo noso Concello, que tenemos que ver pois en que puntos estratégicos se deben colocar. Así mesmo, a alcaldesa xa remitiu un escrito á subdelegación do Goberno solicitando un reforzo policial de cara a este entroido, no que se prevé unha gran afluencia de xente, especialmente nas noites do sábado e do luns. O día de onte enviábamos á subdelegación do Goberno tamén pois unha carta, unha misiva, na que solicitábamos apoio para estas noites de entroido, posto que, van a ser unhas noites nas que se incremente considerablemente a presencia de xente nas rúas e, polo tanto, pois vamos a necesitar ese reforzo para non só estar pois vixiantes o que poida pasar na zona festiva, sino que aparte de facer fronte a esa parte teñamos pois tamén outras patrullas que poidan estar rotando polas parroquias, onde hai pois unha serie de incidentes que se están repetindo. Polo tanto, eu agardo que a subdelegación do Goberno atenda a petición de Ribeira no que se refire pois a esa noite do sábado e esa noite do luns, que van ser pois os días fortes deste entroido en Ribeira, e que contemos pois con esa colaboración. Ademais deste reforzo puntual dende o Concello, volverán solicitar a ampliación do catálogo de policías na comisaría de Ribeira, tal e como lle teñen trasladado tamén os responsables do Sindicato Unificado de Policía na xuntanza que veñen de mantar.